Bueno, pois unha experiencia nova. A verdade é que o vemos como algo positivo despois de tanto tempo pois esperando a que chegara o día, pois por fin hoxe estamos pasando os test e a verdade é que é unha situación extraña, pero ao mesmo tempo necesaria. Bueno, esperemos que todo sala como temos previsto, que non haya ningún xogador pois infectado e que podamos o lunes a poder empezar a adestrar. Sí, a verdade é que era o que che dicía antes, despois de tanto tempo de dúbidas de si isto iba a ir adiante ou non, a verdade é que a situación do país sanitaria cada vez vemos que vai a máis e para nós é moi positivo. Nos o dixemos desde un principio, nos un principio de temporada sabíamos que para conquerir o ascenso a segunda B tiñamos que xogar un playoff, neste caso pois a situación é a que é, temos que xogar na propia comunidade, pero bueno, isto é síntoma de que todo vai ben e de que podemos volver a adestrar, que é o que queremos para competir. No factor anímico nós non temos ningunhas dúbidas porque levamos moito tempo, bueno, desde que se parou traballando con eles, e levamos a 3 semanas facendo adestramentos grupales telemáticas e a xente está moi metida, está con moitísimas ganas de xogar ese playoff. Quizáis o que máis nos pode preocupar, entre comillas, o corpo técnico, os adestradores é bueno, esta situación atípica de pretemporada, non? Vamos a facer 5 semanas de traballo na que non vamos a ter ningún partido amigable, o cal pois sempre genera unha incertidumbre de saber como o equipo vai afrontar eses partidos. Somos un equipo que ao largo do ano tiñamos unha dinámica moi positiva, somos un equipo que ten moito ritmo con balón e o que queremos é que nestes partidos de playoff pois ver ese equipo, esas son as principales dúbidas. Polo resto estamos moi tranquilos, non? Ten que ser así, non queda outra. A verdade é que é unha pena porque este momento do calendario da tempada nós temos experiencia dos anos anteriores, sobre todo a nosa casa, de xogar con 5.000, 6.000, 8.000 personas hai 2 anos contra o Salmantino. É o momento que todo xogador e que todo o club está esperando, e a verdade é que é unha pena que teñamos que xogar este playoff sin público, pero bueno, estamos tamén pendientes dese posible campo, dese posible escenario. Si é Balaídos, pois seguro que tapa todos os males, non? Porque creo que o igual que falaron pois os outros clubs, creo que sería o broche perfecto para esta temporada tan atípica, tan atropellada, dándolle a oportunidade a estes clubs amateurs de xogar nun campo referencia para toda Galicia do fútbol profesional.